Clave é o sistema de rexistro que unifica e simplifica o acceso aos servicios públicos digitais e permite realizar e asinar os trámites coa administración pública pola internet. Este sistema evítanos ter varias claves diferentes e, ademais, é totalmente seguro e confidencial. Para utilizar clave, compre rexistrarse previamente no sistema e existen varios modos de facelo. Na oficina de rexistro do teu concello podes facelo de xeito presencial, e así acceder ao nivel máis alto en clave, que permite relacionarse digitalmente con todos os organismos e asinar en todos os trámites. Os pasos para solicitar clave no concello son os seguintes. Comproba se o teu concello ofrece este servizo na súa oficina de rexistro. Podes facelo na páxina de sedes electrónicas do sitio web da Deputación da Coruña ou na web de Concello Digital. Se é preciso solicitar cita previa, chama ao teléfono que figura no contacto. Non esquezas levar contigo o teu documento nacional de identidade. Precisaralo para que che tramiten a alta no concello. Tamén terás que proporcionar un número de teléfono móvil e un enderezo de correo electrónico. Aínda que o proceso de alta é fundamentalmente electrónico, na oficina de rexistro presentaránche unha solicitude en papel para asinar. Con esta asinatura declaras a túa conformidade cos datos persoais, aceptas as condicións de uso do sistema clave e autorizas o tratamento dos teus datos para este fin. Sairás da oficina cunha copia desta solicitude asinada como resgardo da alta, onde ven o código de activación que necesitarás para realizar o paso final desde o teu móvil ou o teu ordenador na casa. Se aso queda que actives o teu usuario de clave permanente. Ten o móvil a man, valo necesitar. Accede ao portal de clave na web no enderezo habilitado para tal fin da Administración Xeral do Estado e cubre o formulario de validación cos seguintes datos. Número do Documento Nacional de Identidade, enderezo de correo electrónico, código de activación que figura no resgardo que che entregaron na oficina de rexistro. Chegarache un SMS ao móvil cun código dun só uso. Tras introducilo onde se indica, terás tamén que escribir un contrasinal definitivo que precisarás memorizar ou apuntar nun sitio seguro. Xa podes empezar a utilizar a túa clave permanente co teu DNI e o teu contrasinal.